a todos e a todas e pasamos logo a informar dos acordos da Xunta de Goberno desta semana e logo poñome a vosso dispor para calquera aclaración dos mesmos ou outros asuntos locais, nacionais e internacionais. Os primeiros puntos teñen que ver con licencias. A primeira é unha licencia para un edificio provisional para o Departamento de Informáticos no lugar de Bando, na Cerrete VG. Licencia para a reforma e ampliación dunha nave, tamén no polígono, tamén o punto 4 para a execución de mellora das edificacións e urbanización do centro de acollida situado no lugar Monte do Gozo. Sabedes que a semana pasada veu unha para a actuación que está facendo a Xunta no Monte do Gozo no que ten que ver co acondicionamento do entorno do camiño e esta era que faltaba do que son as 4 fases de actuación no Monte do Gozo que está a impulsar a Xunta. Hai tamén no punto 5 unha licencia para executar as obras de construcción dunha nave industrial, tamén no polígono do Tambre, licencia para a colocación dun ascensor na avenida Rosalía de Castro, licencia para unha vivenda unifamiliar, tamén no Eixo. Hai no punto 8 unha denegación de licencia para executar as obras de rehabilitación no lugar de Vite, na avenida Castelao número 6, ten que ver cos traballos que están a facer de desenvolvemento do ARI. Era unha licencia para executar unha serie de actuacións nunhas escaleras exteriores. En estes momentos se está a determinar na planimetría os espacios do ARI e o que son os estudios de detalle para empezar a tramitar as axudas do lugar de Vite na colocación dos ascensores. Entón, mentras iso non remate, non se pode conceder esta licencia e, de acordo coa parte, denégase a momento a licencia para poder tramitar antes o que os estudios de detalle para poder optar as axudas á colocación dos ascensores exteriores. Hai unha licencia tamén para segregar unha parcela en Marrociños, unha transmisión de licencia de taxi. Hai unha aprobación do orzamento provisional correspondente ao ano 2017 para o Servicio de Transporte Colectivo Urbano, que se vai unha cantidad de 4.848.132,39. Hai tamén unha proposta do Concelleiro Delgado de Espazos Cidadáns para adxudicar o contrato do xeoportal IDE do Concello de Santiago de Compostela, que sabedes que é ese xeoportal que permite a calquer veciño ou veciña poder obter notas informativas sobre o estado das parcelas que aparecen catalogadas no plan xeral. O puntos 13, 14, 15, 16, 17 e 18 teñen que ver con as prórrogas dos alugueres que ten o Concello na Rúa Presidente Salvador Allende, tanto do número 2, 3, 7, 9 e 10, por unha cuantía total de 34.000 euros. O punto 19 é a prórroga de aluguer do local situado na Rúa Torrera número 18, destinados a uso sociocultural no barrio de Romaño por 6 meses. O punto 20 é a resolución dunha convocatoria que se fixo dende área de cultura, de creación artística e estadías técnicas para proxectos de artes escénicas de cara ao ano 2017 no centro de Santa Marta, do Concello de Santiago. Hai 5 concedidas que aparecen aí xa no resumo que vos pasou Inés. Hai un recoñecemento de obrigas, de gastos do Concello por conceptos varios, todo o que ten que ver ca conexión exterior que hubo que facer da rede de servicio do campo de fútbol de Conxo Novo, como dúas actuacións do orzamento de mocidade, dos orzamentos participativos, como unha cantidade de 111.000 euros das festas do Apóstolo e tamén recoñecemento de obrigas do que son o mantemento dos ascensores dos CIPs por 11.000 euros.
Hai propostas relativas á xustificación de diversos convenios que vos parecen aí, no resumo, as cantidades e as entidades, con Numas, Fundación Rosalía de Castro, Asociación Cultural Música con Tonesón, Obradoiro de Cultura Tradicional Ultreia, Asociación do Traxe Galego, Museo do Pobo Galego, Grupo de Baile e Música Tradicional Brincadeira, Curso Universitario Internacional Música en Compostela, Asociación Folclórica, Colexiata do Sar e Ateneo de Santiago, polas cantidades que aí figuran, eran convenios que figuraban no que son os orzamentos como subvencións nominativas, e este é o punto onde se dá conta das justificacións dos devanditos convenios. Hai tamén unha proposta da área de Concha en relativa á aprobación de incidencias no que foi a tramitación da convocatoria de bolsas de comedor, alumnos que un mes están fora por motivos de viaxe, entón hai que detraerlle cuestións técnicas por unha cantidad que creo que non supera os 1.500 euros, pero que había, ao ser, unha vía subvención que tramitar as incidencias. Hai unha proposta da área de Concha tamén para resolver as solicitudes de bolsa de comedor escolar ou de actividades extraescolares por causas sobrevidas. Isto ten que ver tamén cunha variable que hubo este ano neste tipo de axudas, de que se podría incorporar ao longo do ano por causas sobrevidas por determinados casos. Hai tamén o que é o pago, a aprobación da transferencia a primeira chega que o Concello ten que facer á entidade pública empresarial Red.es para o desenvolvemento do programa de cidades intelixentes. Sabedes que esta é unha concesión presentada con outras grandes cidades, nas cales o Concello aporta 200.000 euros e 300.000 euros aporta a liña de axudas, e nesta anualidade o Concello tiña que abonar 100.000 euros, que son esos 99.999,90 que abona. Hai tamén unha proposta da área de Marta Lois, onde se acepta unha subvención para persoal que ten que ver nun programa autonómico de inclusión digital de Galicia pola Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, anualidade en 2017, ten que ver ca parte das retribuciones dun personal da área que está subvencionado por este programa da Xunta con 15.000 euros. Danse conta da aprobación das bases da convocatoria para a provisión do posto de dirección xerente do auditorio, e logo, dentro das vías dos asuntos por urxencia, o que se acorda é o pago das bolsas de comedor correspondente aos meses de setembro, outubro e novembro de actividades extraescolares dos meses de outubro e novembro de 2016 polas cantidades que van no resumo, un total de 79.619,76 euros para as bolsas de comedor e de 10.583 para as actividades extraescolares. Levántase un reparo por un recoñecemento de 34.775,66 euros dunha actuación que fixera ao longo do ano 2014 Paco Gómez executando unhas obras de acondicionamento e mellora das pistas municipais nas parroquias de Santa Cristina de Fecha, San Xoán de Fecha e outras. Foron unha actuación que se executou ao longo de 2014 e 2015 e está recoñecida. Tiña unha tramitación de que unha das certificacións que era esta fixérase fora do prazo do contrato. Polo tanto, hubo que recoñecela e pagala. E hai tamén un acordo da área de Jorge Duarte relativa á chega que lle corresponde ao Concello en virtude do convenio para o que foi a execución das obras de reurbanización da Rúa Carreira do Conde. Sabedes que foron unhas obras executadas e financiadas na súa maioría pola Xunta, pero no que o Concello tiña que achegar un 20%, que esta chega que se aproba de 105.767,19 euros, nunha vez que se fixeron correcciones sobre problemas de accesibilidade. Dentro do punto 30, que non informei antes das urxencias, que é a dación de conta de sentenzas do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, hai unha que ten que ver con litixio co que é a edificación de Peleteiro, que está pendiente de estudiarse porque acaba de chegar e hoxe non está a dirección de asesoría xurídica, pero hai outra da cal xa se ten falado, incluso se preguntou no pleno, que era a do Parque Comarcal de Bombeiros, a de Estraco, onde
fundamentalmente se lle carga ao Concello a maiores da cantidade que xa tiña que abonar, que era superior a 1 millón, o coste do IVA, que era a reclamación que facía o que foi a promotora. Queda por resolver, é dicir, en teoría, o que se carga maiores dese millón, 18.205,39, que se cargou na primeira sentencia o Concello, pois agora hai que sumarlle o IVA correspondente. Queda por clarificar que tipo se aplicará. Si é polos anos os cales suscita a actuación, se aplicaba un IVA do 18%, se é polo tipo actual é un 21% sobre o millón, 18.000. É dicir, en principio é unha cuestión que non nos corresponde a nós, corresponde a asesoría xurídica e a interpretación da sentencia. E estas son así as cuestións de Xunta de Goberno, por cal, cuestións sobre elas ou sobre outras cuestións, póñome ao vosso dispor. Pois a verdade é que non tivemos tempo a estudiala, porque está pendiente de informar por a asesoría xurídica, acaba de chegar, pero ten que ver eu creo que ten que ver co pago dunha serie de intereses que se solicitaban na disputa da familia Peleteiro co Concello. Pero é un tema que eu non teño de partido, de feito chegou estes días e entrou agora en Xunta de Goberno. Cando teñamos un estudio pormenorizado, porque non está nin informada por a asesoría xurídica, vos poderei contar. Espera, porque estou na buscando. Dime. O Parque de Bombeiros xa sabedes que foi dentro dos modificativos de crédito para poder abonar o que era esta cantidade, é dicir, que se vai abonar antes de final de ano. O millón... tiña aí a cantidade, creo que era millón... 18.205,39, non? Levámoslo un modificativo de crédito porque non estaba orzamentado unha parte, porque outra parte sacámoslo de outras partidas do propio orzamento. Agora acaba de chegar esta sentencia que recoñece o pago do IVA. Hai que clarificar que tipo ten que ser. E, bueno, vai variar, non? Pois, se é o 18% de 1 millón, pois é un pouco máis de 180.000 euros, e se é o 21, pois máis de 210, non? Que será o que haxa que sumar ese millón. Sí. Isto é o custo anual do transporte público. Está... Sí. Non é... A ver, é un servicio deficitario. Ese é o custo que supón todo o servicio. Logo o Concello ten vías de ingreso, non? Ainda así, eu non sei exactamente cal é a cantidade de déficit do servicio de transporte público, pero é elevada, estaremos a falar unha cantidade elevada. Pero ese é o custo total, sí, o custo que custa o servicio. Logo o Concello ten vías de ingreso que se aprobe o custo, a estimación do custo para o ano que ven. O que ten que pagar o Concello é esa cantidade. O que pasa é que logo ten vías de ingreso. Quero decir, pero o que non se aproba hoxe é o déficit da prestación do servicio, que se fai o recoñecemento do que lle supón o custo ao Concello. Dicir, eu non vos podo dar unhas cifras, porque se ten comentado algunhas veces en Tusa, pero desa cantidade creese que o servicio é deficitario máis de 2 millóns de euros para o Concello. Dicir, pero ese non era o punto hoxe que se levaba únicamente, que se facía unha estimación, porque a semana que ven, dentro da aprobación dos orzamentos parciais das sociedades municipais, pois teremos seguramente a xuntanza de Tusa e de Incolsa para ir aprobando os orzamentos antes do debate orzamentario definitivo, e aí vai todo o que é a estimación. Oxe, o que se fixo en Xunta de Goberno únicamente recoñecer o custo global sin entrar nas vías de ingreso. Pero sí que o déficit do servicio é maior aos 2 millóns de euros. Ao final son os que verdadeiramente ten que aportar, sí, sí. Porque o resto está financiado, claro. Financiado polo pago do propio transporte, claro. E hai parte que tamén aporta o... Hai unha parte que aporta a Xunta, sí.
non teño aquí os datos, pero E que supón con respecto ao ano pasado esta cifra? é unha cifra continuista. É dicir, unha estimación en base aos datos do ano pasado. É dicir, E se tivo en conta os cambios que vai haber ano que ven? non, porque só é no momento en que se licite o novo servicio. Hai unha serie de cuestiones imputables ao que é a Sociedade Tusa. A partir da semana que ven lo diremos cando o levemos, pero no momento en que se licite o novo servicio, o novo modelo, incluso no momento en que se incorpore a EGRU, hai que facer modificativos no orzamento. Pero facer a estimación previa, pois, tanto no que foron as xuntanzas previas, se entende que non há lugar, non? Pero sí, supoño que o orzamento que se aprobe para a Tusa sufrirá modificacións ao longo do ano na medida en que se vai incorporando hora, guindastre e outro tipo de cuestións. Na propia memoria xa se contempla ese tipo de cuestións, pero falta porque a Comisión Técnica que saiu do Pleno marca as cantidades e a estimación definitiva na posta en marcha e no caso do transporte porque se decida definitivamente que modelo antes do mes de febreiro se quere impulsar. Estaba convocada para hoxe a Constitución, pero, bueno, hubo problema con membros do Concello para asistencia e vaise convocar o luns o que é a Constitución. Aí vaise facer a copia de todos os informes do procedimento que se foron compilando e a idea é que intente ser o máis executiva posible, porque, bueno, hai un traballo previo en todo o que ten que ver a auditoría económica financiera, todo o que ten que ver ca liquidación co actual contrato, informes que afectan a persoal no xurídico, tamén informes de execución de cuestións puntuais, como podían ser as máquinas expendedoras, outro tipo de cuestións, e, polo tanto, tamén hai todos os informes de TUSA que se fixeron para dar luz verde á viabilidade. O que se vai facer o luns é constituir a comisión e engadir todos os informes para que a comisión non empece a traballar de cero, porque hai un ano de traballo respecto a este procedimento e moitos informes. O respecto a maior parte da comisión, porque xa estábamos os membros de todos os grupos en TUSA, xa coñecen os informes e xa traballaron neles, a xerencia de TUSA tamén, pero sabedes que na propia comisión engadironse perfiles técnicos que tamén teñen que ter como asesores, pois todos os informes. Estamos a falar de contratación, estamos a falar de personal, bueno, de todos os asesores que vai a ter a comisión. Non, nin tampouco me foron a nómina de momento non tiven ese aguinaldo. Bueno, sempre estamos a tempo para as cousas, mellor para as cousas boas que para as cousas malas. Pero non, presentouse o que o xuiz solicitaba e de paso tamén, bueno, se contestou ao percibimento, non hai execución dese percibimento. O que queda a ver é se se valida por parte do xuiz a estrategia xurídica do Concello ou se opta, bueno, pola vía do derrubo, claro. Sabedes que a estrategia xurídica do Concello pon o foco no que a sentencia originalmente que fala de que a permuta que deu lugar á ampliación é irregular, entón correximos monetariamente a permuta e a valoración da mesma, sin entrar no que foron as consecuencias da permuta. Queda por ver se o xuiz valida iso ou hai que ir a derrubo. Porque non hai un plazo límite para respostas en alegación? O xuiz non. É dicir, o que hai prazo límite para as administracións ou para os individuais cando o xuiz dá un prazo, pero logo a xustiza leva os seus ritmos, pero supoñemos que despois das vacacións supoñemos que teremos algunha información ao respecto. O Concello confía en que se admita a súa alternativa? Eu agardo que sí, Rosa, porque senón a principal preocupación é a solicitude da responsabilidade patrimonial que pode recaer no Concello por ter concedido licencia para esa ampliación, non? Si se me pregunta canto pode ser esa responsabilidade patrimonial, non o sei, pero estamos a falar de cantidades que poden romper o equilibrio económico do Concello, porque non é só a parte que hai que derrubar, senón o proxecto na súa globalidade, que supoño que foi o que lle deu viabilidade a iniciativa privada para poñelo. E logo, bueno, pues, todas as expectativas sobre o mesmo, non? Pero aí xa prefiro non poñerme hasta que saibamos algo, porque, claro, imos indo e imos vendo, neste caso. Esta semana anuncian que
A semana que ven, ao principio, teredes comparecencia de prensa de María Rozas. Estamos pendentes de xuntanzas cos grupos o luns ou martes antes de facelo público, pero o borrador está prácticamente pechado e se non o adiantamos hoxe por unha cuestión tamén de cortesía cos grupos cos que fomos dialogando de cara a informar das incorporacións que se fixeron, das súas propostas e da orientación do borrador. Eu calculo que antes do mércores se darán todas as roldas, incluso tamén a comparecencia para informar do documento. A propia semana que ven, como decía anteriormente, levaremos tamén o que son os orzamentos previos que hai que debatir das sociedades municipais, tanto de Tusa como de Incolsa, e tamén haberá que traballar no orzamento do auditorio, que ten unha singularidade especial dentro da tramitación orzamentaria desta casa. Non vou, por unha cuestión, quero decir, se non se fai a presentación previa por unha cuestión de cortesía cos grupos, pois non vou ser eu quen a rompa, máis que nada porque logo a concelleira da área pode tirarme das orellas, iso sería terrible. Hubo vontade de inclusión, non? Hubo vontade, digo, filosóficamente, de mocións que se teñen aprobado no pleno, de gastos comprometidos que entendíamos que eran solicitudes do propio pleno, que ainda non foran competencias de pleno, e tal. Evidentemente, incorporanse todos os orzamentos participativos, priorizouse na EDUSI tamén en base ás posicións, polo menos, dos socios preferentes respecto ás obras que priorizar na EDUSI ata 2020, pero, bueno, eu creo que entrando no detalle e nas cuestións máis pormenorizadas, pois, corresponde ya antes a mesa de diálogo falalo cos diferentes grupos e logo darvos conta aquí. Eu, nos primeiros días da semana que ven, haberá as comparecencias. Para os demais grupos non se explicou ainda entón o que se admite? Non, luns e martes, se es dirá. Que é raro, porque cos anteriores distaban moito a visión que tiña o goberno do que se les aceptou os demais do que os demais grupos despois dicían que se les aceptara en realidad. Agardo poder aprobar os orzamentos. O digo sinceramente, estes meses eu creo que hubo cousas que cambiaron, abandonamos o clima preelectoral, a maiores tamén hai unha partida importante de orzamentos participativos que nacen dun proceso piloto a este respecto nos barrios do Concello e que vencella tamén as asociacións, os colectivos veciñais e os veciños e veciñas. Na propia EDUSI, na estrategia EDUSI, intentouse, de alguna maneira, priorizar as primeiras actuacións e tamén falando cos grupos. Creo que hai moitos máis puntos de enganche que nos corresponsabilizan a todos e a todas, máis alá das posicións de parte. E logo, pois tamén hubo un intento de incluir propostas dos grupos dentro das limitacións orzamentarias. Eu agardo que se poda aprobar, agardo que ao longo da semana que ven poidamos iniciar os traballos de aprobación do que son os orzamentos previos das sociedades e no mes de xaneiro podamos ter orzamentos. Eu son optimista e además creo que é necesario ter uns orzamentos ao inicio de ano e non a metade de ano, porque eso claramente, se xa temos problemas a hora de executar orzamentos estructuralmente no Concello, se aprobamos uns orzamentos definitivamente en abril-maio, pois a execución tamén se ve moito máis comprometida, co cal é importante poder traballar con unha planificación a ese respecto. Eu son optimista. Ese optimismo non se trunca vendo un pouco o que está pasando noutras cidades, onde está producindo bastantes problemas para aprobar... Xa temos o resultado de Pontevedra. Temos o resultado de Pontevedra, digo, porque está en xogo o partido. Eu tampouco, pero preguntaba sinceramente, porque están ahora en debate, non? Eu creo que ese partido vai acabar ben. E o daqui tamén? O de Compostela? Si, o dali acaba ben, pois aquí con maior optimismo. E ahora va. Casa máis ese optimismo nesta ocasión no feito de que o alcalde é moi probable que teña voto de calidade? Todavía non sabemos esa cuestión porque depende tamén de circunstancias, como sabedes, de situacións persoais da corporación. Non descanso optimismo no voto de calidade da alcaldía. Descanso optimismo na necesidade de que a cidade necesita uns orzamentos a inicio de ano, do convencemento que creemos que son uns bons orzamentos,
a semana que ven vos dirán as cifras, pero van a ser, eu creo, con uns orzamentos expansivos respecto ao exercicio do ano anterior e, bueno, eu creo que a cidade precisa desos orzamentos. Sí, sí. O 19. Botábate de menos nas roldas de prensa, Rosa. Para ben, que non se malinterprete, que temos streaming, o digo sinceramente. Sí. Pois sí, eso. Por 6 meses, que pasa co centro profesional? Pois boas notas, porque como se supoñía que non podías facer esa pregunta. A ver, falta por certificar da obra do centro actual, que sabedes que foi financiado con fondos urbana un 3-4%, non? No que ten que ver con unha serie de deficiencias que son estéticas dunhas humedades das paredes e tamén dunha serie de remates, non? Hai discrepancia coa empresa que executou as obras, que é Paco Gómez, e houve unha apertura dun expediente a empresa, no cal, bueno, deuselle un prazo para subsanar esas deficiencias. Creo que a construción dunha pequena chimenea, varios remates, e estaban o tema das humidades, aínda que non eran tan estructurais, era máis unha cuestión estética. E, polo tanto, bueno, esa é un pouco o enfoque. Eu hoxe preguntei o mesmo, do expediente que pode salir, pois que a empresa execute eses remates ou que se bueno, instrúa unha multa sobre a empresa que pode chegar ao 10% do custo do centro, que non teño a cantidade definitiva. Vale? Entón, a idea é bueno, poder poñer despois dese proceso e sempre antes de marzo, que é cando ten que estar en funcionamento o centro pola justificación dos fondos da urbana, o centro. Se a mellor hai que facer a tramitación dos dous expedientes ou da empresa e a posta en marcha en paralelo, pois se mirará incluso fórmulas de recepción provisional da obra, porque, como sabedes, ao non estar certificada ao 100%, pois non está recepcionada. Nos queremos conciliar o que é o remate correcto das obras e da totalidade das certificacións que a posta en marcha, pero somos conscientes de que un retraso, como que está vendo, deteriora o propio edificio. E ese é un pouco a situación en estes momentos. De feito, hoxe falamos bastante deste tema en Xunta de Goberno, porque lle preguntei ao concelleiro Jorge Duarte sobre a situación, porque tamén me pregunta moita xente polo propio centro e cada vez que vou a radios me preguntan polo centro e é lógico, o centro aparentemente está rematado, pero hai esos problemas, non? E é como cando tes que recibir unha casa e unha casa túa, pois, mentras o constructor non fago que estaba comprometido na súa totalidade, pois non a recibes. O problema é cando non hai acordo, non? Nos, de momento, o expediente está activado, co apercibimento, e en caso de non subsanación pode chegar unha multa económica e, en paralelo, se é necesario, pois teremos que facer a recepción provisional para poñela en marcha antes da primavera. Agardábamos que se solventara antes, pero non hai acordo entre as partes. E podes facer nestas circunstancias esa recepción provisoria? Bueno, teríamos que facela, porque senón correríamos o risco de perder os fondos de urbana, non? Entón, nos creemos que hai fórmulas para compatibilizar unha vía que había de garantir a execución da totalidade da obra, que había de non perder esos fondos e poñelo en marcha, non? Parece ser que a porcentaxe que queda das certificacións, que un 2-3%, son remates, a construción dunha chimenea e cuestiones que non son tan importantes. Hai un histórico que non nos compete a nós, que ten que ver por que unha empresa que xa ten executado tanto pon reticencias a un remate de un 2%, un 3%. Parece ser que no goberno anterior houbera un compromiso de sacar adiante un modificado na execución do centro que ao final non se aprobara. Pero iso é unha cuestión que hoxe preguntei e me explicaron e que non compete ao que foi a execución deste último ano e pico, porque non há lugar. Con isto, ainda que, bueno, a recepción a ser cancelar antes de primavera, eso non
abrir nese tempo. Eu- De feito, non son por 6 meses. Que período estimado? Eu creo que nós temos que cumplir co que é a xustificación de urbana e, aínda que sea de maneira provisional, temos que abrir as instalaciones antes da primavera. O digo sinceramente. O dixen hoxe. Porque hai que abrilos... Sí. Non só con... Hai que recepcionar provisional e empezar a dotalo de uso. Outra cuestión é a regulación todo de personal. O centro xa está a contratación do equipamento, é dicir, a dotación de equipamento, xa dende hai meses. É dicir, en principio, habría logo que regularizar o que é a prestación do propio centro con asistencia municipal, pero a apertura do centro, o que é un emprego polos veciños ou un sistema inicial, eu creo que haberenos. Eu creo que debemos telo para antes da primavera. A ampliación desta prórroga de alugueiro é por 6 meses porque é o mínimo que se está prorrogando. As prórrogas van entre 6 meses e un ano, pero ten que estar antes. Ten que estar antes. Hai datos xa do informe de Ferrovial sobre a instalación da iluminación? Non. A instalación está concluída, supoño, non? Pois non o sei. Quero decir, sí que se subsanaron todas as deficiencias de seguridade, sí que se foron complementando lugares que faltaban dentro do pliego, pero non sei se ao mellor pois, falta algunha cuestión puntual. Quero decir, o que me chega é que todas as deficiencias de seguridade están subsanadas e que os lugares onde todavía non se instalara foise instalando, non? Non sei se queda algunha cuestión puntual e non quero dalo por pechado porque a ver se tal barrio, ao mellor que figuraba nos pliegos non ten e hai que seguir fiscalizando en ese sentido. Non. Con respecto ao tema do parque do Río, que comentabas antes, Sí. ten que dicir que tipo de IBES vai aplicar. Hai algún tipo de data para saber cal será ou... Non, é unha cuestión interpretativa, non? É dicir, eu creo que imos a ter que abonar o 21%, vale? Porque é o tipo que hai actualmente. Entón, o que hai que calcular sobre esa cantidade é o 21%. É certo que o tipo de IVA que había por aquel entón, de cando é a sentencia que deriva, era do 18. Pero non sei se poderemos, de alguna maneira, retrotraer o tipo de IVA dende estes momentos por aquel entón, porque non me quero poñer de abogado do diaño, se podemos facer millor. Pero o lógico é que para pagar o 18 tiñamos que ter pagado pois, nos anos que lle correspondía e non o fixemos. Entón, bueno, é unha cuestión que lle tocará interpretar a asesoría xurídica aos servicios económicos. E era unha cuestión que se comentou hoxe por parte dos habilitados na mesa, pero eu digo a título informativo, pero eu estou convencido de que o que imos a ter que abonar é o 21. A sentencia de agora, é dicir, a do IBI, a da cantidade que lle recoñece, que tivemos que recoñecer o pago é destes meses tamén. O proceso vende antes, vende o 2009. É dicir, sabedes que é unha estrutura que se construe, que é o esquelete que queda ali en Salgueiriños e que certifícase, pero polos motivos que sexa non se abona o pago dos mesmos. Entón, bueno, non se abona no 2009, non se abona logo no plan de pago a proveedores ao longo dos anos que houbo na época de Zapatero e ao final chega a sentencia onde hai que pagar IBE e eu non sei se todavía estamos incluso pendientes de terminar ou se recurrir ao tema de intereses, de demora. Mais cuestións? Bueno, pois aproveito para desexarvos unhas felices festas. Xa sei que empezachedes temprano coa celebración. Xa me contaste.